Benvidos un día máis a Desafiar a Memoria. Hoxe contoche unha historia. Contan os vellos que hai moitos anos, cando os camiños estaban escuros e as noites cheas de néboa, as meigas saían das súas casas cando a lúa iluminaba os montes. Non todas eran malas. Algúns coñecían os segredos das ervas, curaban doenzas e axudaban as persoas que o precisaban. Outras, porén, gostaban de facer trasnadas e de confundir os viaxeiros. Dixe que unha noite un home regresaba á súa aldea por un camiño do monte. De súpeto, escoitou risas entre as árbores e viu pequenas luces danzar na escuridade. O home lembrou as historias que lle contaba a súa avoa sobre as meigas e acelerou o paso. As luces seguíano, aparecendo e desaparecendo entre a néboa. Cando por fin chegou á aldea, contou o sucedido aos veciños. Os máis vellos mirárono e dixeron: «Quizáis eran meigas ou quizáis non. Pero lembra, sempre o que se di en Galicia: eu non creo nas meigas, mais sabelas hainas». E desde aquela, cada vez que a néboa cobre os montes e as luces brillan na distancia, hai quen asegura que as meigas seguen a percorrer os vellos camiños de Galiza. Espero que te gustara esta historia e se queres máis, déxame en comentarios. Moitas grazas, sígueme para máis.